rematar este acto de lembrar a todas as vítimas que nos deixaron ao longo deste ano 2017. Que son Estefanía tiña 24 anos. Vivía no Valle de la Caleza, en Madrid. Marárona o 1 de xaneiro. Lanzárona desde un cuarto piso. Toñi tiña 33 anos, vivía en Golcar, Almería, e o 15 de xaneiro foi degolada e logo abandonada o seu corpo nas escaleras do edificio. Esa tiña un desgastamento de 4 mulleres. Blanca tiña 48 anos e de Burlada, Navarra, morreu o 16 de xaneiro por estrangulada e posteriormente foi lanzada ao río. Chamábase Virxinia, tiña 55 anos, era do Carballiño, Ourense, morreu o 28 de xaneiro apoitelada e asfixiada. 10 días antes se la salvara a vida a él. JDLM tiña 40 anos, vivía en Sesenia, Toledo, asesinaron o 30 de xaneiro, sinais de violencia, era ecuatoriana e só levaba un mes en España. Cristina tiña 38 anos, vivía en Toledo e foi asesinada o 5 de febreiro con 20 puñaladas. Estaba inválida e deixa unha filla de 5 anos. Foi asesinada diante da súa nai e dun sobrinho de 15 meses. Carmen tiña 79 anos, vivía en Barcelona, foi asesinada o 7 de febreiro, clavoulle un coitelo mentre dormía, deixa 4 fillos. Laura tiña 26 anos, era de Sesenia, Toledo, morreu o 11 de febreiro, o seu home era garda civil e disparoulle. Chamábase Ana Belén, tiña 46 anos, era de Cidade Real, foi acuitelada o 13 de febreiro, estaba en trámites de separación e tamén matou a filla de 18 anos, tiña 2 fillos máis. Marge tiña 79 anos, vivía en Castello, Alicante, morreu o 19 de febreiro, apoitelada, era mecánica que vivía nunha residencia de anciáns e buscaba o sol de España. María José, 52 anos, morreu en Redondela, en Pontevedra, o 20 de febreiro. Sobreviviu a un cancro de mama, pero non puido co machismo do seu marido. Estaba en trámites de separación e deixa 3 fillos. Chamábase Lady Juliana, tiña 34 anos, era de Santa Perpetua, Barcelona, e morreu o 21 de febreiro coitelada. Sacaba adiante 5 fillos co seu traballo de limpiadora e tiña un guarda testamento de xaneiro. Chamábase Gloria Amparo, tiña 48 anos, vivía en Valencia, morreu o 21 de febreiro e tirou polo pouco da escaleira desde un cuarto piso. Tratábase dun matador reincidente. Chamábase Dolores, tiña 47 anos, vivía en Gandía, Valencia, mataron o 21 de febreiro con un golpe na cabeza. A
señora Chávez morreu aos 91 anos o 22 de febreiro en Badajoz a causa de 19 puñaladas. Padecía demencia. Erika tiña 32 anos, era de Vicalga, no Madrid, e morreu o 11 de marzo a mans do seu marido, de golada. Ana María morreu con 42 anos. Este asesinato ocorreu o 29 de marzo, en Campo de Criptana, en Ciudad Real. Morreu estrangulada. Tras isto, tamén asfixiou os seus fillos de 8 e 5 anos o mesmo día. Llurena tiña 23 anos, vivía no hotel de Gran Canaria e o 31 de marzo foi estrangulada. Chamábase María Victoria, tiña 44 anos, vivía na Laguna de Tenerife, morreu o 3 de abril golpeada. O marido intentou prenderlle lume a casa para disimular o asesinato. Andrea Violeta morreu aos 24 anos en Almería o 10 de abril golpeada. Se llamaba Rosa, tenía 45 años, vivía en Barcelona y la mataron el 21 de abril, estrangulada. Chamábase Raquel, tiña 44 anos, vivía en Alcobendas, Madrid, pero o 2 de maio foi acutelada polo seu marido. Este tamén matou ao fillo de 11 anos. Chamábase María del Rosario, tiña 39 anos, vivía en Sevilla, morreu o 5 de maio. O seu home meteu na maleta e tirou ao río. Chamábase Susana e tiña 55 anos. Vivía en Madrid e morreu o 26 de maio estrangulada. Chamábase Beatriz, vivía en Molina de Segura, en Murcia. Tiña 31 anos cando foi acoitelada. Era nai dun neno de 4 anos. Ele estaba casado con outra muller. Chamábase Valentina, tiña 38 anos, vivía en Colón de Villalba, Madrid. Morreu o 27 de maio asfixiada con unha bolsa de plástico. Encarnación, 55 anos, de Granada. Morreu o 13 de xuño por disparos de escopeta. Encarnación, vivía en Sevilla, tiña 39 anos, foi apuñalada o 29 de xuño. O asesino agrediu tamén a prima da falecida que acompañaba nese momento. Padua tiña 29 anos, era de Salou, Tarragona. Morreu o 25 de xuño, acoitelada diante do seu fillo de 6 anos. Dona tiña 47 anos, vivía en Gran Canaria, foi asesinado o 30 de xullo a golpes. El era loitador de press en Cacho.
Gracioso Marco. María del Carmen, 66 anos, Huesca, faleceu o 15 de xullo, desgolada. Ambos eran carniceiros. Anos, era de Valencia. O 17 de xullo mataron a golpes e logo prendeu no piso, deixou un neno 7 anos. María Raquel tiña 63 anos, vivía en Getafe, Madrid, e o 2 de agosto o seu marido matou a golpes e deixou na 2 días morta, rodeada de 30 gatos até que deu aviso. Chamábase Mariana Belén, tiña 38 anos, era de Santa Cruz de Tenerife e matou no 5 de agosto a golpes, vivía en Docupes. Se llamaba Marisela, tenía 48 años, vivía en Barcelona, murió el 21 de mayo porque prendeulle lume no coche e deixa 5 orfos. Catalina tiña 48 anos, vivía en Totano, Murcia, e o 16 de agosto morreu a tiros. Ademais, deixa 3 fillos. María Sofía, 42 años, vivía en Cáceres, morreu o 24 de agosto acoitelada. As súas fillas de 8 e 12 anos presenciaron o asesinato. Tiña 20 anos, era de Cartagena, Murcia. Morreu o 25 de setembro apuñalada. Había denunciado o seu marido esa mesma mañá na Garda Civil. É a vítima máis nova. Chamábase Noelio, tiña 32 anos, era de Sestao e o 28 de setembro morreu de balada. Felicidad morreu con 25 anos, o 1 de outubro en Barcelona. Dispararonlle no portal cando intentaba fuxir do asasino. Logo subiu a casa e matou ao bebé de 11 meses, chamábase Sarita. Chamábase Ana Lerén, tiña 45 anos e vivía en Miranda do Ebro, Burgos. Morreu o 3 de outubro que a mataron cun machado e era cuidadora infantil, con 2 fillos de 14 e 18 anos. Estaban en trámites de separación. María tiña 66 anos, vivía en Rubí, Barcelona, e o 14 de outubro foi acoitelada. Ela botora de casa 3 meses antes. María Dolores tiña 38 anos, vivía en Almería, morreu o 22 de outubro, estrangulada e era a cuidadora de Adrián querido. Eliana tiña 27 anos, vivía en Madrid, pero o 12 de maio foi acoitelada polo seu marido e deixa 4 fillos. Chamábase María de los Ángeles, tiña 79 anos, vivía en Madrid, morreu o 18 de xaneiro asfixiada con almofada, padecía Alzheimer. Chamábase Lisbeth, tiña 27 anos, vivía en Tenerife, foi estrangulada en novembro e tiña 26 anos.
Jessica tiña 28 anos e a de Eida morreu o 9 de novembro disparando na saída do colexio para recoller o seu fillo. Matilde tiña 44 anos, vivía en Rivas, Vacia, Madrid, e o 1 de xaneiro morreu apuñalada. Era profesora universitaria de Química. Desgraciadamente, pois ás 7:20 da mañá repetiuse esa barbarie. Un novo asesinato en Viñaroz, Castellón. Nesta ocasión, co agravante de que a muller falecida de 35 anos de idade estaba embarazada. Se o home disparoulle cunha escopeta e logo quitouse a vida. Para rematar, guardamos uns minutos de silencio, nunha sentida homenaxe a todas as mulleres que xa non están. El Calvario